Se es unha persoa emprendedora, autónoma ou traballas nunha PYME e queres mellorar a eficiencia, a productividade e a competitividade do teu negocio, SmartPYME é a túa solución. A Deputación de Pontevedra está a desenvolver este servizo de asesoramento sobre as TIC e a mellora da competitividade empresarial desde o ano 2016. En SmartPYME ofrecemos asesoramento TIC para calquera cuestión sobre novas tecnoloxías. Turistic, asesoramento tecnolóxico específico para o sector turístico. E SmartPYME Impulsa, enfocado ao crecemento empresarial, á innovación e á internacionalización. Ademais, conta co Centro Provincial de Economía Digital, situado no Viveiro de Empresas de Barro e orientado á innovación a cuestións como a fabricación digital ou a robótica. Desde SmartPYME queremos axudarche a mellorar o teu proxecto a través de titorías individuais e actividades de capacitación e divulgación. Todas estas accións levanse a cabo a través dunha rede de 7 oficinas situadas en diferentes localidades da provincia: Barro, Cambados, Lalín, O Porriño, Pontareas, Pontevedra e Vigo, onde o equipo asesor te acompañará en todo o que precises. Achégate.